Ben, pois, moitísimas grazas, moi boa tarde e moitas grazas por achegarvos hoxe ata aquí. Cando se pensou, sabes, en presentar hoxe aquí esta iniciativa legislativa popular, é certo que presentamos sempre a convencidos a quen xa estivo recollendo sinaturas, a quen estivo facendo actividade para esta iniciativa, pero creo que compre pois chegar a máis xente. Hai xa máis de 10.000 sinaturas. Eso lía eu de 15.000, pero non me atrevía a contar. A verdade é que, ben, nós sempre decimos, temos unha lingua que o propio estatuto, que sempre pedimos un cambio nel para o cambio de estatus da nosa lingua, pero que o estatuto de Galiza recoñece como que é a lingua propia de Galiza, por tanto, sin menos claro de que é certo que existe outra lingua oficial, pero o propio estatuto, xa digo, non a considera propia, pero esta é a lingua que durante 700 anos foi a única lingua falada por toda a sociedade. En lingua galega falaba o conde de Lemos e os labregos e as labregas que traballaban para eles. É unha lingua que quizás ten ventaxa sobre calquera outra lingua minorizada, esa idea de que pertencemos a un sistema que ten unha proxección internacional, non o galego-portugués, unha lingua que é entendida e se fala por máis do 97% da poboación, pero que desde logo os últimos estudos fan que estemos nun momento verdadeiramente crítico, nun momento que se cada pode ser de non retorno se non facemos algo e algo xa, non? É dicir, por primeira vez sabemos que somos menos as persoas que falamos en galego de xeito habitual, isto é a primeira vez que sucede na historia da nosa lingua, na historia do noso país. Creo que compre decirle a xente que a situación da nosa lingua ten que ver coa situación política, é dicir que cando Galiza tivo poder político, cando Galiza foi europea e tiña un lugar no mundo, e cando a lingua galega tamén tiña ese poder, e que son eses séculos oscuros e a nosa perda xa antes, a perda de poder político, a que levan tamén a perda de poder na lingua galega. O inicio do século XX, Cataluña e Galiza tiñan aproximadamente a mesma poboación. Hoxe a poboación de Cataluña duplica longamente a poboación nosa. Seguramente existen moitas razóns, pero unha ten que ver co valor que se lle dá á lingua. En Cataluña, desde a socialdemocracia española ata o independentismo, entenden que a lingua non pode ser obxecto de confrontación e defenden a lingua propia por riba de todo. Aquí a situación do galego é verdadeiramente unha situación onde agás o nacionalismo e todas as outras forzas políticas non teñen unha postura clara e de defensa da nosa lingua. Por iso é que nace a Mesa para a Normalización Lingüística, por iso nace Queremos Galego como esa plataforma capaz de unir a organizacións sociales, políticas e sindicais. Neste caso, a ILP, que se quere levar ao Parlamento, o que ven a defender é que a atención e a información sexa tamén en galego, sexa en galego cando así o exiximos os galegofalantes, e nun ámbito que desde logo é fundamental, que é o ámbito económico. Houbera antes unha campaña que seguramente lembrades, porque na cidade da Coruña tivo moito impacto, por tanto padecemos toda esa deslocalización de postos de traballo ligados ás empresas que prestan servizos de telefonía, e que aquí estábamos vendo como cada pouco se estaban perdendo centos de postos de traballo. Entón, esa campaña da Mesa que se fixo, xa digo, tivo moito impacto, porque era, a veces cando falamos da lingua, sobre todo as nacionalistas, nos pasa eso, non parece que estamos falando da identidade, de algo que só nos interesa a nós, non que non lle interesa a ninguén máis, e dicimos, cando falamos da lingua, igual que cando falamos da soberanía, estamos falando das cousas de comer, pero que neste caso se veía claramente, estábamos a defender postos de traballo na cidade. Por iso é que este cárgate de sentido común é esa idea a que defendemos, a necesidade de que se garanta que somos atendidos en galego cando así o expresamos. Comenzaba eu falando do Estatuto de Galiza, agora non é difícil falar da necesidade de facer modificación do Estatuto, porque nós o que decíamos a respecto da lingua, o que queríamos é que o galego fose tan normal como era o español, ali onde non se discutía o español, non? Recordades, o español o recollía así
a legislación española. Non todos os españoles tienen el deber de conocerlo e o derecho de usarlo. Pois iso é o que pedimos para a lingua galega, para que o dereito a poder usar a lingua galega sexa un dereito efectivo e non sexa verdadeiramente pois algo escrito na legislación, pero que non podemos facer efectivo os galegofalantes, verdadeiramente para que sexa un dereito algo que podamos facer efectivo, ten que recoñecerse a obriga de todos os galegos e galegas, de toda a xente que traballa aquí, a coñecer a nosa lingua. Entón é obriga a coñecerla, dereito a usala, o que defendemos. Marcos Maceira, presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, o que ven a explicar un pouco hoxe esa necesidade desta ILP. Debo contar o que falei dos traballadores, porque claro, que chegas tarde, para non me repetir. Vale, moitísimas gracias. Grazas a María José por a presentación e a agrupación Alexandre Bóveda tamén polo convite a mesa a organizar, termos tamén a posibilidade de explicar que queremos con esta iniciativa legislativa popular. Hai algo que está moi claro tamén desde que comezamos con este ILP, e que se non houvese entidades sociais e asociacións como Alexandre Bóveda na Coruña ou outras no país, probablemente non tería tampouco moita máis repercusión este ILP, non? Agás o traballo que fai exclusivamente a mesa, porque aínda que ten ou debería ter moita trascendencia para a conxunto da sociedade galega, se son por medios de comunicación oficiais ou os que existen, que precisamente ademais están prácticamente íntegramente en español, reciben subvencións por utilización do galego, pero a utilización do galego é escasa e a información sobre Galiza, e que ten que ver co galego tamén, é escasísima, non? En relación a este LP simplemente non existe, e as 15 asignaturas que levamos xa recollidas moito ten que ver co traballo de entidades como Alexandre Bóveda e desde logo é solitario en relación á difusión que lle fan os medios de comunicación públicos e privados tamén. O que pretendemos con este acto de alguma maneira tamén é explicar que queremos co LP e como naceu, non? Desde o ano 2007, a Mesa pola Normalización Lingüística ten un servizo público que, como todo o que se fai en relación ao galego e tamén casi Galiza, é sostido só pola Mesa pola Normalización Lingüística sin ningún tipo de axuda institucional, polo menos por parte da Xunta de Galiza, onde calquera persoa pode reclamar o seu dereito a utilizar o galego a través da propia mesa, non? Ben sexa a través da queixa, denunciando diante as institucións competentes, mesmo utilizando a vía legal se for preciso, tamén nos ademais de mandarle a empresa correspondente notificamos a administración e tramitamos todo para que iso teña algún tipo de repercusión, tamén para parabenizar as persoas que se utilizan o galego habitualmente e que moitas o fan con perigo, mesmo con problemas simplemente por utilizarlo. Entón queremos que hai que dar apoio a quen apoia tamén a nosa lingua. Este servizo, esta liña do galego, que ademais agora mesmo contar xa con a aplicación tamén de telefonía móvil, que nos permite, simplemente descargando a aplicación, denunciar ou dar os parabéns inmediatamente. Tenemos simplemente con un clic de teléfono móvil, pois podemos denunciar un cartaz que está en español ou unha situación calquera que nos acontece na nosa vida diaria. Pois, a través deste servizo, decatamos tamén de que canto máis se coñecen os dereitos lingüísticos, os poucos dereitos que se teñen e cantas máis ferramentas hai para a denuncia, máis aumenta, non? No último ano recollemos 350 casos de discriminacións por utilización do galego en Galiza, non? É algo que parece, según nos vende a propaganda oficial, é algo que ás veces parecería que é extraño, non? Mas estamos falando dun caso denunciado, ou seja, non ten que ver cos que realmente existen o día, ou máis dun caso o día, non? Algúns moi graves, dos últimos que denunciamos públicamente, por exemplo, unha persoa que en Ferrol ten que facer unha proba médica nun hospital público do Sergas e cando lle van dar o papel pide un galego, entón dinlle que se quere facer un galego, esa proba se atrasa pois un tempo determinado, con, evidentemente, graves consecuencias para esta persoa. Ao final están obrigando a cubrir o papel en español se quere ter un dereito a unha sanidade pública inmediata. Se en galego,
Entón, a ausencia parece que desaparece ou tarda máis tempo. Algún caso deste tipo foi judicializado, xa hai 2 anos, lembrades, unha persoa de Vigo, que lle aconteceu algo semellante, ademais con graves repercusións para a súa propia saúde, e isto acabou nos tribunais. Ás veces temos pequenos sucesos con o propio Servizo Leñado Galego. Por exemplo, hai pouco, a 3media contestounos a un requerimento que fixemos desde a mesa dicindo que, por fin, se ian a dignar a utilizar a toponimia oficial en relación ao galego. Todas vistes, por exemplo, nos mapas do tempo da Sexta, como dicían a Coruña, ou Arteijo, ou Finisterre. A 3media comprometeuse connosco a comezar, polo menos, a utilizarlo. O mesmo a Casa Real, que se lembrou hai pouco de que hai unha legislación que, teóricamente, que debería cumplir en primeiro lugar son as principais institucións do Estado. Polo menos, segundo digo a Constitución, o rei sigue sendo o xefe do Estado, debe ser o primeiro en cumprir a propia legislación. Mais, ainda se lembraron neste 2017 de que tiña que facer. Hai outros tamén pequenos sucesos, aquí mesmo na Coruña, este ano, xusto en fin de ano, un paciente queixábase de que o menú de fin de ano que lle deran no hospital non tiña, ni siquiera tiña opción galega, está directamente en español e a máis con toponimia deturpada, non a señalización que poñan ali. Este hospital, que é de xestión privada, un concerto da Xunta, comprometeuse a comezar, non temos datos aínda, pero a fin de ano, do ano que ven, xa teremos o menú na versión galego. Ou, disculpas que non son moi efectivas, mas por menos disculpas de Garda Civil, o caso dunha persoa que este verano anterior entraron a roubar na casa, foi denunciar por da Garda Civil e dixeron que en galego non se podía facer unha denuncia. Isto foi denunciado e a comandancia da Garda Civil de Pontevedra dixo que non ia tomar medidas contra a xente que descoñecía o galego, que dicía que non se podían tramitar denuncias en galego porque non ia tomar medidas, máis que si que se desculpaba coa persoa e reconocía o seu dereito a tramitar unha denuncia en galego. Isto diante de un roubo, ou seja, o ladrón, si fala galego, se inmediatamente xa na prensa, entiendo, non? O ladrón hablaba galego, pero si a víctima do incidente quere denunciar, en galego aí non hai, o galego xa son por malos. En todo caso, non recollemos a través da Leñado Galego, que publicamos un informe anual, reflicte unha situación. En primeiro lugar, que a administración non actúa no 99% dos casos que nos denunciamos. Que se hai resposta por parte de quen está vulnerando o dereito lingüístico é só porque existe unha entidade, neste caso nesa programación lingüística, que fai ese papel, que en calquera contexto democrático normal deberían facer as institucións públicas que, entre outras cousas, están para iso. Se unha persoa hoxe publica un chío que era tipo ofensivo, ou simplemente comete unha infracción, a administración, o Estado, ou que corresponda, actúa de oficio. No caso do galego, non. No caso do galego, ten que actuar unha entidade social como a mesa para que alguén se preocupe de restablecer os dereitos que están sendo vulnerados. O que nos decatamos tamén con este Servizo Leñado Galego é que hai veces onde estes casos que denunciamos non teñen solución simplemente porque a legislación non permite ningún tipo de solución. Realmente podese vulnerar dereitos lingüísticos que están reconhecidos polo Estado, por exemplo, na Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas, ou no Estatuto cando se di que o galego é lingua propia e oficial, ou na Lei de Normalización Lingüística, permítese vulneración porque non se exixe ningún tipo de cumprimento para isto. Falas ás veces de que o galego está sobreprotegido, ainda lembrábamos hai un par de anos, o anterior presidente da Academia Galega, como decía que había organizacións que querían tanto galego que o abafaban, que iban morrer de tanto cariño que se tiña o galego, que tiñamos o galego. Pois, en relación á legislación, muchas veces dice que o galego está sobreprotegido e que hai organizacións políticas sociais que buscan máis sobreprotección ao galego. Pois, a realidade, se nos poñemos a mirar a legislación que hai, é que só por español hai 500 disposicións legais de todo tipo que obrigan o uso do español, pero en cousas que ás veces até poden resultar ridículas, mas que aí está.
Se unha persoa hoxe quere comprar, por exemplo, unha cámara de vídeo, unha cámara fotográfica ou calquera produto, unha lavadora, o que quere comprar a calquera establecimento, vai ter as súas correspondentes instruccións que obrigatoriamente teñen que estar en español. A etiquetaxe de determinados produtos ten que estar obrigatoriamente en español. E isto, a legislación di que para protexer o dereito das consumidoras a entender como funciona, as precaucións que ten que ter diante disso, etc. En cambio, en galego non hai esa correspondencia, non só non é obrigatorio, sino que ademais, se unha empresa etiqueta só en galego, pode ter problemas graves. Hai, pasa que en relación ao empresariado tamén hai moito silencio por parte do empresariado que utiliza o galego, porque lle pode causar problemas de tipo público que estudiante non me interesa ter. Por exemplo, cando nós estábamos recollendo apoios iniciais para a campaña desta iniciativa popular, un empresario do sector do queixo queixábase de que tiene un problema dunha denuncia administrativa por utilizar o galego só no etiquetado. O problema é que esta persoa, ademais, exporta queixos fora de Galiza, que non está permitido por legislación se etiqueta só en galego. Finalmente resolveu o problema por unha vía paralegal, como parece que estamos ainda en certo no caciquismo século XIX, onde que solucionarlo todo por detrás. Efectivamente, se por non solucionou, puxo o coñecemento da mesa, mas tamén coa advertencia de que non fixésemos público, porque se este caso trascendía públicamente podía ter repercusións negativas, por exemplo, para que alguna superficie comercial mantivese os queixos nas líneas lineais do establecemento. E isto, evidentemente, non pasa con este caso, pasará con outros moitos que simplemente cala a boca, procuran continuar utilizando o galego, mas, ao final, limitando moito tamén a capacidade de denuncia. A nivel dos traballadores tamén, do sector, de todos os sectores da economía, vimos hai pouco o caso de Extra na Coruña que comentaba María José antes. Na atención non temos garantido en ningún momento, ainda que temos o dereito como consumidores, reconhecido pola Lei de Consumo de Galiza, a utilizarmos o galego, non hai ninguna obriga de devolución disso. Xa comentaba antes da información dos determinados produtos. De nada vale que eu poida utilizar o galego se non teño capacidade de recibir nada en relación a ese produto ou a miña vida en galego. Isto é como todo o mundo coñece, foi alguna vez un establecemento chinés onde o dono, o propietario que están no local moitas veces só falan chinés simplemente. Efectivamente non hai nada que se poida prohibir a continuar a falar chinés, mas se iso é unha cuestión individual deles. En todo caso, eu teño dereito a utilizar o galego en toda a miña actividade. Neste caso, non podo ser estranxeiro, non podemos ser estranxeiros no noso propio país. No caso do chinés, unha persoa estranxeira que se senta aquí, seguramente non coñece o idioma, interesaralle máis ou menos, mas o galego non pode ter un tratamento que ten o chinés pode utilizar libremente, ninguén o vai deter pola rúa, só faltaría. Mas ese é o tratamento que estamos a ter como galegos e galegas na utilización do noso idioma. Desde o momento que non hai ningún tipo non temos ninguna garantía de evolución da lingua que queremos empregar e que queremos empregar plenamente, con toda a normalidade, igual que utiliza calquera no seu país. En relación aos traballadores, dicía, isto ademais ten consecuencias graves no ámbito do emprego. Un día, no caso de Extra na Coruña, ou doutros que se denunciaron en Galiza. Ademais da liña do galego, que como un dos elementos que motivou comenzarmos con este LP para tentar cambiar un pouco a situación, foi tamén como podíamos concretar isto. O tema dos estados de atención foi importante tamén para o desenvolvemento disto, sobre todo que nos decatamos de que según os informes oficiais do Instituto de Telecomunicación, o Instituto Nacional de Telecomunicacións, falaba de que entre o 2010 e 2012 se perderá en Galiza 2.000 postos de traballo neste sector da teleatención. Calquera, iso temos denunciado tamén por veces despois da meu galego, pois se atopou con casos onde na atención telefónica a resposta é se me continua hablando galego non la atiendo. E isto en casos onde unha persoa ten que recoller un paquete ou onde unha persoa ten que simplemente o coche o ten averiado na autoestrada e ten que ter unha atención inmediata para mover o coche dali, para sair
dun problema. Como pois a resposta a un cidadán ou a cidadá que en galego non atendo, se continua a falar galego non atendo, e deixalo tempo indefinido nunha autostrada. Iso debería ser ilegal, mas a realidade é que non é ilegal, é algo que acontece coa excusa de que o servizo se presta desde Madrid, ou desde Marrocos, ou desde Perú. Entón, a persoa que está ao outro lado do teléfono, como non ten obriga de ser galega, evidentemente, nin de saber galego, pois a solución é o ti mudas de lingua, ou se non ficas na autostrada co teu coche por tempo indefinido. Iso é chantaxe, e é coacción, e coacción é simplemente por utilizares a tua lingua, o que ela utilizar con absoluta normalidade, como un cidadán español sí que ten reconhecido facelo. E máis, se isto lle acontece a un cidadán español, o que acontece, e o denuncia, inmediatamente a empresa que está a facer iso ten unha multa, ten unha multa de sanción en principio administrativa, e logo podrás tomar as accións oportunas. Pois un cidadán galego non ten dereito a facer nada disso, pode facelo. Agora, as consecuencias van ser nulas, non vai ter iso ningún tipo de trascendencia. Entón, consíntense directamente que acontezan ese tipo de discriminacións que, como dicía, vemos todos os días. No ámbito do consumo, que xa de nós, como empresas consumidoras, xa comentei as consecuencias que ten para nós. Por lo tanto, realmente facía falta algo que axudase a modificar un pouco a situación. Que problema tiñamos inicialmente na mesa cando decidimos levar isto de forma de lei e, por lo menos, pousar que se metese no Parlamento? Que a limitación que tamén ten a PLP, digo, para non tampouco levar a confusións. Que é unha legislación española que impide que isto pode ir moito máis aló. O problema é que cando unha entidade presenta unha iniciativa legislativa popular no Parlamento, ten que se axustar a legalidade a que está sometida a Galiza, que é española, e que contempla, obriga ou impón directamente o uso español e prácticamente todo. Por lo tanto, o que fixemos nesta ILP foi, polo menos, nomear a relación de dereitos que non están reconhecidos explícitamente, para, polo menos, que en algún sitio pareza que temos dereito, pois, por exemplo, a termos a documentación de todo tipo en galego. Mesmo, en algún caso que está reconhecida, por exemplo, no ámbito dos seguros, hoxe é prácticamente imposible contratar un seguro en Galiza en galego. Mesmo, hai pouco se nos protexaba un caso na liña do galego. Unha persoa nos mandaba un modelo de contrato dunha compañía de seguros, onde un dos puntos decía: tiene usted derecho a exigir este documento en gallego. E cando solicitou, dixo: bueno, xa que teño dereito, que está aquí escrito, díame a copia en galego. E lle contestaron que non había que ter a copia en galego, que estaba aí porque tiña que estar, porque sí, pero non quere decir que houvese copia en galego. Ou, por exemplo, hoxe é imposible, e cada vez máis, polo que parece, abrir unha conta bancaria en galego. Mesmo as antigas caixas que fixeran tamén a raíz dunha campaña de formación lingüística, comezaron a traducir para non ter versión en galego de determinados documentos. Hoxe a banca, que era o único que ofrece algo de galego, mesmo na banca electrónica, e na banca electrónica, despois de que a mesa, os primeiros días do nacimento da normativa da banca, insistise, e mesmo ainda ten pendente, solicitoulle a Francisco Botas unha reunión xa onde vai, e ainda non houve resposta ninguna por parte desta entidade. Mas hoxe a banca non se pode abrir unha conta bancaria se non é despois de insistir moito. Desde logo o formulario inicial non o ten. Podes facer algún outro documento en galego, mais é moita reducción que houve con respecto ás antigas caixas. Isto tamén contemplamos neste LP, polo menos o dereito a termos calquera documentación de calquera tipo en galego. Ou casos que todos e todas coñecemos tamén, pois nunha notaría onde che din tamén que o documento en galego tarda X días máis. É algo que non se pode consentir baixo ningún conceito, que un documento pode ser urgente para ti nese momento, telo inmediatamente. En español se xa inmediato, e en galego se demore o tempo que sexa, pero non cuestión nin de minutos nin de segundos, normalmente de días, pero que sexa 5 segundos máis, ninguén ten por que sufrir un atraso en algo que é importante para facer a súa vida con total normalidade, só por querer facelo na súa lingua, na lingua do seu país. Por iso dicir que o tratamento que se nos das veces é o mesmo que ten un tendeiro chinés nun establecemento calquera de calquera rúa do país. Entón,
bueno, simplemente a ILP está estructurado, digamos, en 7 puntos centrais, non? Bueno, primeiro é o dereito á atención en galego en todo e para todo, non? Como mínimo, a opción en galego. Hoxe, calquera pode abrir unha página web de calquera grande superficie, pequena ou compañía, onde mesmo se ten opción en catalán, en euskera, en español, en inglés, francés, alemán, e o galego non existe, nin hai intención ninguna de poñerlo. O dereito, tamén contemplamos, o dereito a recibir en galego calquer tipo de información, avisos, instruccións, de maneira oral escrita, en galego, como que falaba os contratos e formularios, o respeto pola única toponimia legal oficial, que é a galega, non? Hoxe ainda, mesmo en empresas que teñen contratos coa propia xente de Galiza, ou con concellos, que poñen, non teñen problema en poñer La Coruña, Ourense ou o que sexa. Iso pagado, ademais, directamente con fondos públicos. O dereito, polo menos tamén, a que tanto a administración pública como as empresas privadas teñen a obriga de darnos opción de atención telefónica en galego, ademais de atención presencial. A todos nos pasou tamén de chamarnos a calquera teléfono, mesmo a Facenda. Bueno, de Facenda, que agora que estamos na campaña da renda, é de risa ás veces. Danche a opción de marcar ese en galego, a opción correspondente, e non hai ninguén do outro lado. E se hai, acontece moito, que se hai 50 nese local, o galego nese momento non está. O fala galego nunca está. Poden pasar horas de conseguir a atención en galego para facer esa declaración da renda, para consultar as opcións que consultar. Isto é un trámite que é obrigatorio, non hai voluntariedade en facer a declaración da renda, non, é obrigatorio. E logo xa non falemos dos problemas que hai cos borradores en galego ou cos trámites en galego, e a iso se limita xa a utilización de galego por parte de Facenda. Como vais por algún impreso que se saia diso, tamén é obrigatorio para a tua empresa, para o teu negocio, para o que for. O galego simplemente non existe, e na Seguridade Social peor ainda. Reclamamos tamén a través da ILP que a administración pública dé exemplo, en primeiro lugar contratando con empresas que garantan o cumprimento da legalidade en relación ao galego. Ás veces, simplemente podemos pasar por unha rúa ou por unha corredoira de Galiza ou por o sitio que for, vemos como se metido chantado en Tafito Español, onde pon que conta con fondos da Xunta de Galiza, do Concello da Coruña, ou de que corresponde a facer ese tramo, do que sexa. Por iso podemos levarlo a prácticamente todo. Na liña do galego, precisamente, recollemos ainda non hai moito o caso dunha persoa, máis agora que están privatizando tantos servizos. Unha persoa que paga unha multa no Concello de Carballiño, chama por teléfono, como está privatizado o servizo, atenden tamén desde fora de Galiza, como en moitos casos, e lle din que en galego tampouco pode pagar a multa. Isto é un Concello galego que ten a obriga de garantir a atención galego a todos os seus cidadáns. Tiña privatizado o servizo ou non o tiña privatizado, mais en todo caso a administración ten a obriga de contratar con quen garanta que o galego está presente na súa actividade normal. E que o galego está presente con normalidade, tampouco non se trata de que comecen a por galego por exemplo, o correo, con tantas veces, en pequena e en cursiva, que ás veces tamén o propio mecanismo que utiliza a Xunta en algún tipo de felicitacións, por exemplo, de propaganda institucional, o galego sempre en pequeno e en cursiva. E, por último, que a Xunta informe dos dereitos lingüísticos dos poucos que hai nos que se avanzou, e, desde logo, se se aproba esta iniciativa legislativa popular, do dereito que temos a termos galego en todo e a obriga tamén de todo o mundo de corresponder ese dereito. O problema da ILP, en todo caso, pode estar nesa correspondencia ao dereito. Pode estar en corresponder ese dereito, utilizamos o galego sempre. Porque iso, tiñamos dificultades legais para encaixalo nun texto que é unha iniciativa legislativa popular. Mais, en todo caso, o que pretendemos tamén é comezarmos un debate social sobre isto e logo podermos, a partir deste texto da ILP, avanzar a partir diso. O lema para a campaña que puxemos é moi sinxelo, cárgate de sentido común. É algo que parece que na 2017 xa pasa en Galiza, e ás veces a propaganda oficial nos vende que todos e todas temos dereito a empregar o galego sempre. E a moita xente lle parece que é algo normalísimo, como non va a estar dereito a empregar o galego a toda a normal se é a lingua de Galiza.
máis algo tan de sentido común e de sentido no sentido máis amplo da palabra, non só de senso, como dicía alguén por aí, sino tamén de dirección. Bueno, para onde queremos camiñar como povo, onde queremos colocar tamén a nosa lingua como povo. Antes apuntaba a María José que é algo moi evidente. Se collemos o índice de desenvolvemento humano das Nacións Unidas, os países máis desenvolvidos do mundo utilizan linguas que ni siquiera son das que falan, das que din que son hexemónicas no mundo, non? Noruega é o que ten a que encabeza ese índice de desenvolvemento humano das Nacións Unidas, é un país considerado moi desenvolvido, bueno, evidentemente, os datos están aí, e que, ata non sabemos, a lingua normal de uso diario en Noruega a todos os niveis, pola administración, polas empresas, por todo o mundo, é o noruegués, non? Ni siquiera é o inglés, ni o francés, ni o español, ni nada polo estilo. Se queremos camiñar cara a iso, non digo ser Noruega, senón a sermos un país avanzado, desenvolvido, con benestar social tamén, tenemos que ter a nosa lingua encabezando iso, é prácticamente unha condición que o outro non é posible. E algo que a máis é un dereito humano fundamental, de podermos utilizar a nosa lingua con normalidade. É algo tan de sentido común que ainda no 2017 en Galiza non temos garantido. Isto, desde logo, esta ILP non vai solucionar ese problema, mas, claro, por algo hai que comenzar. O triste é que ainda no 2017 teña que ser unha entidade social, e entidade como a Mesa, ou como Alexandre Bóveda ou outros que están apoiando isto, quen saca a cuestión a luz, senón, evidentemente, seguiríamos vivindo no mellor dos mundos posibles e a situación de galego, desde logo, non estaría en ningún debate e estaría absolutamente fora de todo, xa está, ou xa pretenden pola fora de todo, tamén cando falan de esportizar a lingua, de deixar de falar dela nestes termos que estamos falando nos hoxe, porque o parecer crea conflito. Ben, está claro que o que non se politiza, o que non está na política, simplemente non existe. Ninguén fala destas cuestións esotéricas, non se fala no Parlamento, non se fala delas porque son cuestións esotéricas, e a lingua non é algo público e é político tamén. Mais nada, en todo caso, agradecervos a vosa presenza aquí máis unha vez, animarvos, que somos poucos aquí neste acto, que informedes a todo o mundo, ao vosso entorno, de que existe esta ILP. Temos ata setembro de prazo para continuarmos a recoller sinaturas. É importante que sexan a maior cantidade posible de sinaturas. Agora mesmo estamos, está aí Luís, deben ser unhas 16.000 sinaturas que temos no local da Mesa, hai máis, pero, digamos, en man son sobre 16.000. É importante que sexan as maiores posibles, precisamente porque cantas máis demostramos tamén a nosa forza, que contamos, por desgraza, e aquí non temos ningún tipo de poder, nin económico, nin político, nin outro tipo que nos apoie isto máis que a nosa propia forza. Nisto tamén estamos atrasados con respecto a outros países mesmo do Estado español. Por iso, cantas máis sinaturas teñamos mellor, máis forza tamén demostramos, máis posibilidades hai de que logo unha lei que xa digo que está rebaixada con respecto a que serían as aspiracións, pois evitar que se rebaixe máis despois dos trámites parlamentarios, etc. Entón, nada disso, agradecemos a presenza aquí e animamos a que continues a recoller sinaturas tamén a mes de setembro. Temos aquí pregos, se alguno queredes levar para recoller as sinaturas, e abrimos se queredes un coloquio. Falabas de empezar, eu logo xa seguides falabas da cuestión da política, que é iso que a xente di, que politizades todo, tal, cando hai esa cuestión básica que a sustitución dunha lingua por outra sempre foi todo un proceso de colonización. Entón esas son as cousas que as dis e a xente cree que eres que, somos saídos nacionalistas, somos cultados e tal. E iso é un feito. Entón, no momento en que nós, de verdade, a nosa lingua está nun momento
de máxima fragilidade, por como vemos que falan nas cidades os máis novos. Por tanto, é un proceso que se non facemos algo e o facemos xa e LP, pero é o activismo social que necesitamos totalmente, porque pode ser un proceso de contratorno e é verdade, foi todo un proceso de colonización, que non o queira ver así, pois estará a falar. Entón sí que están a falar eso de brindis ao sol cando se pon dites dereito e se o outro non ten obriga, ese funcionario que te atende, esa empresa que te atende, tal, pois o que ser ese dereito que codifico aí, que non é efectivo, non só. Unha resposta a diseñarte, o anacronismo é descomunal, o anacronismo pola parte oficial. Entón, estaba vendo aquí xa para lembrar de todo. Xunta, isto é unha procura de internet, Xunta, Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, Galicia. Localice Xunta, Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, Galicia. Un mapa. A Coruña, Arteijo, pero son Google Maps, estás dicindo. pero supónse que se o ver, se unha utente o ve, supónse que a Xunta, a Consellería, entrará alguna vez na súa propia localización telefónica ou internautica, non? Pero iso non é da Xunta, é Google Maps. Pero digo, que se supón que a Xunta terá capacidade de interlocución con Google Maps para que aparece todo iso. Aparece Ourense, Villa García. Non, xa sei que hai moitos máis. Nese caso, ademais... Aparece Teijeiro, pero eu refiro-me ao mesmo a interlocución da Xunta. Non me refiro agora. É curioso, porque no caso das localizacións estas, en Google, por exemplo, se un busca ten unha configuración en chinés, aparecelle a Coruña, Arteixo, entón recoñece a primeira galega que vale para todo o mundo, pero para o Estado, que é moi fácil, que ela teña, está nunha antena de telefonía móvil con que responda. O Estado, como di, porque isto xa saído, bueno, non xa mandamos varios escritos en relación a isto. O Estado agora, o xaiano, se agarra a que a Real Academia Española di que se pode dicir la Coruña. Entón, que perfectamente válido é como se a Real Academia Española fixase a legalidade en relación á toponimia. Claro, a Real Academia Española pode dicir o que queira, pero non pode a legislación galega di que a única toponimia legal e oficial é a que está en galego. Non, bueno, se agora as leis se din a través do dicionario, xa fora do que considero non considero do que sexa correcto ou non por parte da Academia Española, pero non o Parlamento, que non é a Academia Española o Parlamento. Pero a Xunta iso aceita con total normalidade, cando o primeiro que terá que facer a Xunta será velar polo cumprimento da súa propia legalidade, non someterse a unha situación que ni siquiera está escollida por ninguén. Pero sí, bueno, que... Unha pregunta, que porcentaxe sabéis dos que circulan por internet en galego? Que porcentaxe hai? Non, pero falaban hoxe xa hai unha noticia de que era unha das de que estaba entre as, non sei se fala das 20 ou 30 primeiros do mundo, pero iso non... 27, non recordo, o galego que circula por a rede? Sí, pero iso non sei... O 27%? Non, é a lingua. Era o número 27 das mundiais. El número de... Pero iso é un pouco trampa, porque tampouco sabemos ninguén dice o total de linguas que... A ver, porque eu de redes non sei nada. Aclaraime mellor o chueco. Non, a ver, hai unha información que di que o galego ocupa o posto, eu non sei se 26, 27, no mundo, como lingua máis usada en internet. Por riba de moitas linguas que son linguas de Estado, bueno, há anos, non sei. Ahora, aclaraste un pouco. Porque eso do 27, do globo de terráqueo. Eu pregunto, por exemplo, dentro da nosa nación, que porcentaxe é
Non se sabe. Porque iso será unha loita a facer, porque non o que non podemos é impoñer en Europa, penso eu que non temos forza para iso. Habrá que empezar antes pola casa. Si tes algo, para empezar será por aquí. Sí, hai un... E isto é moi importante porque a xente dorme hasta debaixo da almohada co aparato. Entonces, eu non, No, o problema é que niso, como en casi todo, tamén todo depende das persoas que utilizamos o galego conscientemente. Entón, pasa na nosa vida diaria, non? Ás veces te mantes en galego, xa consegues que outra persoa mude o galego, só porque ti te estás mantendo con firmeza, senón, na maior parte dos casos acontece o contrario, non? Se hai unha situación onde a outra persoa, o interlocutor fala español, o acontece que a persoa que fala galego se pasa o galego, pero se a persoa fai con consciencia, pode chegar a conseguir que sin internet pasa o mesmo. Unha cousiña moi pequena, sobre o que deix a letra agora, hai que recordar que, por exemplo, o feito de que teñamos opción de utilizar o galego en redes sociais como Twitter ou como Facebook ou así, é exclusivamente por vontade de xente que individualmente colleu, organizouse e puxose a traducir no seu tempo libre as plataformas das redes sociais ou de outro tipo de ocios de internet, porque a Xunta de Galiza non o facía. É dicir, porque se lle pediu ás propias institucións que asumisen esa responsabilidade e non o fixeron. Entón, volvemos un pouco o que xa estaba comentando Marcos na súa exposición. É dicir, aquí é todo froito da vontade individual. É dicir, as administracións eluden totalmente as súas responsabilidades e depende exclusivamente de que haxa xente concienciada, que nos organicemos, que reclamemos, que utilicemos o galego e que fagamos que o galego exista, que lle deamos visibilidade ao galego. A mí comentábame no Concello de Moleiros hai pouco tempo un caso que me chamou muitísimo a atención. Un concello con Moleiros que leva oficialmente utilizando o galego desde o principio da democracia e que non é nin de moito menos os máis desgaleguizados que poida haber. Pero, por exemplo, nós, a empresa municipal de augas, Sergesco, é unha empresa concesionaria, privada, que leva desde sempre, que utiliza exclusivamente o español. Bueno, pois os recibos de Sergesco viñan pois a casa en español ata que un veciño, un bo día, reclamou a empresa. Colleu e dixo, pero era a primeira persoa, segundo dicía no Concello, a primeira persoa en 40 anos a que se lle ocorrera que o recibo de Sergesco non enviaban en galego, non? Entón, ese tipo de cousas é que son fundamentais, é dicir, que non haxa alguén que colle e diga, pois eu quero que o galego exista, pois, é dicir, se esperamos por as administracións, podemos. Hoxe, hai dúas plataformas que teñen tamén que ver cos vídeos, por exemplo, cos películas, coas series, está moi de moda, tamén é internet. Unha é Netflix e outra Movistar Plus. Os gobernos vascos e catalán teñen acordos con Netflix, que é unha multinacional, a nivel mundial, e con Movistar Plus, que emite as principais series de televisión, as que está todo o mundo con elas. Para os casos vascos teñen lexendado, agora vese moito en versión original todo. Entón, en euskera está garantido porque o goberno vasco pon a disposición o lexendado dos filmes e das series de Movistar Plus e Netflix para que o teñan ali posto. Se fai falta, traduce no euros. E creo que isto lles custa 300.000 euros ao ano, con unha cantidade ridícula se comparamos con outras cousas nas que se gastan os cartos, por exemplo, para a teórica promoción do galego. Por exemplo, para que a Voz de Galiza daban agora estes días 275.000 euros para utilizar o galego nunha cantidade que ni siquiera cumpre as bases da convocatoria. Con iso, garantíase que todos os filmes que hai, as principais áreas de televisión, tivesen opción galega, tidas da tua casa como a distancia ou internet. O goberno catalán non só iso, sino que ademais garante a dobraxe ao catalán das principais series e filmes da televisión. Hoxe é imposible ver xa, non digamos por internet, nunha sala comercial de cine, imposible ver unha película nin dobrada, nin lexendada. Ainda no caso do galego dice, non, hai moita intelectualidade mesmo, que di, non, é que nada de dobraxe, que non o queremos ver en versión original, non? Claro, en versión original só pro galego, entón así a maneira de non termos nada, non? A maior parte da xente ve as películas dobradas e as ten que ver precisamente en español porque como incluso hai xente que defendendo o galego, teóricamente defendendo o galego, di que é mellor ver a versión original, pois entón non vemos o galego nunca, imposible, non? E o que dicía agora Fran, cando comezou a telefonía móvil hai, non sei,
finais dos 90, non? A Mesa fixera unha campaña precisamente para garantir que a atención se daba en galego, que existía o galego aí nese sector. Iso tivo éxito e era normal nos anos 90 ver anuncios das principais compañías de teléfono, da Mena, de Airtel, que era daquela, non? En galego, e anunciábase ademais como damos atención en galego, un pouco en reacción a esa campaña social. Cando esa campaña, pois, cando se conseguiu, efectivamente, baixou a intensidade na que se demandaba iso, e hoxe, pois, hai uns meses, Vodafone anunciaba nas redes sociais que a partir de non sei que mes ian deixar de utilizar o galego xa como opción na telefonía móvil. Claro, baixa intensidade. O problema é que os que defendemos o galego temos que estar continuamente con campañas de alta intensidade para que se manteñan os pequenos avances que conseguimos. E claro, iso é moi difícil de manter, non? Ese tipo de atención permanente é moi difícil de manter. Por iso, claro, existen organizacións como a Mesa. Mas é curioso a caso do Vodafone, porque en canto saiu a noticia, tamén comezou a... bueno, xa... o que comezou a mandarlle escritos, non? E a comunicarse con o Vodafone para... Entón, inmediatamente pasamos outra vez ao galego, non? Entón, claro, isto demostra que estamos en tensión permanente. Ou senón, o pouco que conseguimos, pues tamén non lo quitan inmediatamente, non? E logo, precisamente, claro, de aí veñen esas cousas tamén que comentabas ti antes, de que é mellor despolitizar, mellor estar... Parece que temos que andar na clandestinidade, non? Para defender o galego, mellor facelo clandestinamente no teu círculo íntimo, limitarte a aguantar todo o que faga falta, pero claro, tamén a realidade é que para o español nada disto é necesario. Primeiro, porque non lle fai falta ningún tipo de clandestinidade. E unha lingua perfectamente política, e se pode facer política perfectamente con ela, non? Porque senón non habería 500 disposicións legais para proteger o español. Que necesidade ten unha lingua que, tal como nos din sempre, é perfectamente natural, e circula polo mundo só, sin ningún tipo de axuda, non? Xa leva no seu ADN a súa existencia e o seu imperio, non? E claro, pero que non se ocorra a ninguén incumplir calquera destas 500 disposicións. Bueno, comezando por Gonzalo Pilar, por la propia Constitución Española, non? Se comentaba antes. Bueno, é que iso é, claro, e nós o único que temos, é dicir, xa non temos un aparato legal xa o mínimo, e o único que temos é a nosa propia forza, que además temos que tamén valorar un pouco máis porque porque alguna forza ainda temos para polo menos cambiar un pouco as cousas, non? Tamén temos que empregarnos, claro. Quería comentar que o que ti comentabas dos móviles, eso era para venderche o móvil, non? A campaña de... aí interesaba un poquinho máis. Logo estaba xente que atendía esas chamadas de reclamación, de comercial, de todo que fora. Aí eu tiña terminantemente prohibido falar galego. Galego, catalán, en vasco, no que fora. A ver, a veces te despistabas, pero sí que estaba encima. Entón, moitas veces chamaba alguén falando en galego e reclamaba que quería ser atendido en galego. Entón, ti lle decías que non estabas autorizada a falar en galego, co cual dabas a entender que sí, falabas galego, pero que non se deixaba, que non é mismo que non se. A resposta solía ser... Decías que pegarías a uso. Logo tiñas un catalán, a resposta era bastante parecida. E logo tiñas un vasco, que te decía, muy ben, nada, pues falamos en castelán, pero a continuación tramitas unha reclamación. E tramitaba unha reclamación. Foron as reclamacións dos vascos, continuas, as que fixeron que a atención ao cliente fueran galego en un montón de sitios. Nunca se galegos, Sí, sí. Venimos arriba, Sí, pero non... son de España de cabrones. Moi pouco práctico, moi pouco práctico. Ahora la realidade logo, página de Movistar. Ti, opción de galego, tú pincha opción de galego. Pincha. Te quedas a ver. Es mentira. Y entonces si me reclamas, tenés que decir que fales puntual, pero nunca funcionó. Sí. Nunca funcionó. Y a catalana tampouco. Claro, Y moitas veces si gastamos os esforzos donde non é, nos esforzamos máis do que debemos e queimamos as naves contra unha parede en vez de realmente enfocar un pouco máis as... Nos cando sacamos aí de festa era porque, claro, nos con 300 e pico reclamacións ao ano, non podes facer unha campaña por cada unha de 150 reclamacións porque son amplas diversas e efectivamente non temos recursos tampouco para estar con 350 casos que son significativos porque cada un deles agocha miles que hai semellantes detrás, un centro deles detrás de cada un deses 350, non? Por iso sacamos a ILP como maneira, por menos, intentar reclamar iso como maneira pouco colectiva, ampla, por non ser dereito a algo moi
moi elemental en calquera sitio que non sexa víctima dun apartheid, non? Porque, claro, entón, tamén a dúbida é, si, a dúbida non, está clarísimo que sí que somos víctimas dun apartheid lingüístico. Tamén compatibilizado co que decía, seguramente moita xente dixe, factura isto, fucha ali, fucha, que xa... Sí. No, é que iso, por exemplo, agora facenda na campaña de declaración da renda hai que advertir por adiantado a xente que se lembra. Claro. Senón despois non va cousa, non? Porque iso sí que xa se sabe previamente de campañas ou de anos anteriores. Por adiantado hai que indicar. Despois iso computan, e se aquí aparece, como moi ben di Mónica, aparecen Catro e a Caixa reclamantes do galego, son os primeiros. Facenda isto nega, porque nos, claro, cada vez que metamos as queixas, moitas veces, casi sempre, recibimos contestación de que no que se Facenda non ten problema ningún en negar nada disso, por problemas puntuais, porque tal que ese día, por exemplo, agora xa non pasa porque o programa Padre este que tiña, xa cambiou. Agora o problema é outro, porque cando comezou agora a campaña do Orador da Renda, isto pasou, pero hubo historias que nos chamaron, locais da CIA, por exemplo, tamén que nos chamaron, que estaban de relación, non podías entregar a declaración da renda por internet, pide por internet que hoxe é o sistema, non sei mayoritario, pero é moi amplamente utilizado en galego, porque o sistema xa che dicía, e temos a copia, a fotografía disso, non? Dicía, en gallego ahora mismo non é posible, prueba en castellano, non? Temos a fotografía disso. Entón, cando chamamos a Facenda contestou que fora un problema puntual, un problema técnico. Pero os problemas técnicos sempre caen no mesmo lado, non? Sabe, Fran, dixo tamén que tamén sufriu ela... Claro, pero importante tamén poñer o coñecemento de entidades, bueno, da mesa, que levan... que non se facer a recuperación individual, facela evidentemente, tamén para que nos podamos actuar colectivamente un pouco, non? Que non se vexe isto como unha cuestión illada, sino tamén de que hai unha preocupación colectiva para mudarlo. Eu quero dizer unha cousa solene, ou ambas dúas son. Unha primeira que a mesa ten 31 anos de vida. Se a mesa non tivese existido, cumprimos no mes de abril, na primavera en que estamos aí. Se a mesa non tivese existido, pobres de nós, pobre idioma, eu non vou ir por ningún caborco grandilocuente, nin tería desaparecido, non, en absoluto. Simplemente digo que, efectivamente, minguaría colectivamente moitos ovos. Pero con a mesma solemnidade, digo o seguinte: pobres de nós, como carguemos a mesa, con máis do que a mesa, humanamente, colectivamente, políticamente, como o arrego que fixermos, pode facer. É dicir, aí ten que moverse individualmente nas súas posibilidades. Todo o mundo, pero despois ten que haber moita máis peta colectiva. Chámese intervención sindical, directamente política, viciñal, feminista, ecologista, etc. Porque xa se asentou o hábito de coller, Mónica en parte tamén aludía iso, de coller o teléfono, que a mesa o coñeza e que a mesa o resolva. Non, para nada, non, para nada. Entón, isto non é nen o esquema catalán, nen o esquema vasco, efectivamente. Porque neste segundo existe, como Marcos habla sobradamente, pois, claro, un acordeón amplísimo de entidades diferentísimas, plurais ao máximo, de práctica defensa do euskera, pero moi activas, además, con dificultades inherentes a un idioma que hai que aprender anteriormente con 2000 horas de inmersión directa. 2000 horas de inmersión directa. Non é o noso caso. Agora, como non nos espilamos individualmente por un lado, pero logo tamén facendo acio ou facendo racimo, como queramos dizer, por parte de todo o mundo, porque ese vicio, entre aspas, tamén se instala. Con a mesa ten que saber, pero que o resto sindical, político, colectivo, de calquera índole, tamén o teñen que volver. Mesmo como a mí hai pouco comentaba, non sei público, non? Ferroatlántica, que agora está no conflito, ademais, solamente conocido, non? A compañía sacou un código ético que chamaba así, onde dicían que os traballadores, para se dirigir a empresa, para que
información daquela tipo, só podían facer en español, inglés, chinés e non sei se francés. Bueno, entón, o Comité de Empresa de Lumbería C dirixiuse, a través da CIGA tamén, dirixiuse a compañía exixindo que o galego estivese tan presente, que a máis era un sindicato mayoritario en Galiza, onde teñen 3 fábricas, o grupo Villarmir ten varias minas, pedían, efectivamente, despois da presión sindical, conseguiuse que Ferroatlántica mudase ese código ético que tiña por todo o mundo. Claro, iso é demostración de forza dos traballadores tamén e da central sindical ali en Ferroatlántica. Pero claro, cando vemos que en Galiza non todas as seccións sindicais, nin todos os sindicatos ou as federacións teñen o mesmo. En Galiza non chega a 10% o número de convenios colectivos que se asinan en galego. En cambio, creo que a forza, por exemplo, os sindicatos que realmente defenden o galego, como a CIGA, é moito máis que ese 10%, non? Incapacidade de... que ás veces esquece iso, e é parte fundamental tamén de demostrar a incidencia que teñen as organizacións no sitio. Senón que, se non é capaz, por o mínimo, que ter o galego, non... vai ser máis difícil despois conseguir un 1% do aumento do salario, 2 ou 3 ou 20, non? Se o básico que a empresa faga na lingua dos traballadores xa non pido as... Bueno, iso, con iso con todo, claro, non pode ser só a mesa, ten que ser inos individualmente, claro. Bueno, pues nada, se alguén quere levar algún emprego e nada, muchísimas gracias. Gracias a vos por apoiar isto. Gracias.